O vicepresidente da Deputación analizou o Plan Revitaliza nunha rolda onde anunciou que 6 concellos que realizan ben a compostaxe non se adheriron á segunda fase do plan. Entre eses concellos están o de Ribadumia, a Illa da Arousa e Sanxenxo. Pero o certo é que hai 6 concellos en que teñen estes momentos composteiros comunitarios que están funcionando moi ben. Algún deles é os que funcionan todos ben, pero algún deles funcionan extraordinariamente ben. O caso de Ribadumia, por exemplo, que funcionan ben en todos lados, pero hai algúns que están funcionando extraordinariamente ben, que pediron máis. E, sin embargo, non se sumaron a ese compromiso de reducir e demais. Que agardemos que se sumen. Dos 29 concellos que seguirán na segunda fase do plan, 19 pediron a elaboración do plan de actuación e 6 o de Mondariz. Mondariz Balneario, Vilaboa, As Neves, O Grove e Pontevedra entran de cabeza na segunda fase. Que elaboraremos? Pois temos personal agora, o elaboraremos. O plan de actuación para tomar outras medidas xa máis concretas para efectivizalas no futuro. E 6, digamos, entran de cabeza. O sea, xa piden cartos para comprar o material e ca axuda, co asesoramento dos funcionarios, dos bolseiros da Diputación, botar a andar todo o novo sistema. Deses 6 concellos, 5, todos menos Pontevedra, recibirán unha subvención de 1.194.410 euros. Dende a Deputación agardan que para finais do 2018 eses 6 concellos da provincia estean compostando o 100% os seus residuos orgánicos, o que significa que a finais dese ano, en eses concellos, desaparecerá o colector verde no que se deposita todo o mesturado. Eses 6 concellos serán así os primeiros de Galicia en cumprir o obxectivo mínimo do 50% que marca a Directiva Europea pro 2020.